Vamos co odio. O odio na filosofía. E teño anotado aquelas ideas que son moi clave para definir odio. E é que hoxe a palabra odio é un comodín na que se eu digo iso é odio, provócase algo que explicou moi ben Spinoza e que nos leva por mal camiño, é combater o odio con máis odio, é dicir, o odio recíproco. Como agora me dis que o que eu digo é odio, eu vouche devolver máis odio. E aí as sociedades vólvense máis extremistas, máis radicais. E todo se polariza. E eu, que fun acusada públicamente de discurso de odio, que analicei, e hai vídeos, aqueles discursos públicos nun auditorio cheo, que dicían esa señora ten un discurso de odio, disto hai máis de 3 anos. Pero eu non deixei de pensar niso. Porque o odio muda ou pode mudar a forma na que ti ves o mundo. Hannah Arendt, que creo que é a mellor filósofa para traer aquí, porque analizou o totalitarismo, ten un tratado sobre o odio, que trata os 4 puntos principais do odio na sociedade. Ela analiza, por exemplo, a hostilidade contra quen aparece no espazo público. A persoa que se senta nun auditorio, somos hostís con esa persoa. Ainda que sexa desde o victimismo, somos hostís. Eu vivín isto. O mecanismo de exclusión. Ese mesmo día, a min, cando se me debería nomear e recoñecer como a colaboradora dun proxecto, simplemente obviouse que eu estaba ali. O totalitarismo, que é o tema central de Hannah Arendt, tamén aparece neste tratado. Ese odio que hai en si na idea totalitaria sostense no odio. Analizou moi ben a necesidade de atopar inimigos. E logo, a idea de pensar. Pensar é o que interrompe estes automatismos. Spinoza, en ética, define o odio como un estado interior de tristeza e abatimento que se acompaña da idea dunha causa exterior. Buscar os inimigos, atopar inimigos, que diría Hannah Arendt. Buscar unha causa exterior ao meu malestar interior, diría Spinoza. Sería algo así como, eu sinto malestar, atribúollo a alguén, e aí nace unha hostilidade. E aí nace un odio. Eu colócome aquí, eu non estou ben, a min pásanme cousas. E aí está a causa do meu malestar. Isto sería o odio, según Spinoza. Nietzsche falou do resentimento. O resentimento tamén nace nese odio. Ese resentimento, ese odio transfórmase en moralización, superioridade moral, a condena permanente á necesidade de xulgar. A min expúxoseme públicamente. E unha desas persoas dixo, eu viñen hoxe a Carballo, disposto a falar con esta persoa para explicarlle moralización, superioridade moral contra as persoas a que a veces simplemente non opinan como a ti. E aquí hai tamén, cando entra esta deshumanización, deixar de ver esa persoa
como a unha persoa complexa, que dentro dun tema concreto tamén é complexa no pensar. E quédome con isto. E podemos volver a Spinoza, que podo atribuir ao meu malestar. E volvemos a Hannah Arendt. Esa é a miña inimiga. E isto é odio. E os discursos ideolóxicos construense así. Os discursos ideolóxicos sostéñense contra quen loitamos. E non desde o amor de que é o que queremos, que buscamos, que queremos coidar, que queremos que permaneza. Cando eu digo que os nacionalismos son moi perigosos, Hannah Arendt, totalitarismo, é cando os nacionalismos comezan a construirse en contra quen loitamos. Mirade hoxe o movimento nacionalista, que se construe no aquele é malo, anti daquelo, contra daquelo, contra. E non sobre o amor. Non hai uns discursos amplos e complexos sobre isto que ten que permanecer. Aquí entraría o movimento queer cando tamén se enxerta no movimento nacionalista e chega con inimigas. E unha son eu. E transforma o propio nacionalismo, pero este sería outro tema, en temos que combater todo isto. E non temos que coidar isto outro. E aí aparece, por exemplo, a maneira de profanar, por ser tamén así hiperbólica, os nosos símbolos, a nosa memoria colectiva. Isto pasa en Galicia. Despois de anos de avance feminista, buscamos na muller o inimigo. As mulleres son os inimigos. Aquí, en Galicia, eu creo que foi moi chamativo a idea de que esa fusión entre un movimento misóxino e homófobo, un movimento que se sostén na masculinidade hexemónica do estereotipo e o rol masculino por excelencia, e cando se une co nacionalismo, nace unha nova violencia institucional contra as mulleres. E moitas desas institucións perfectamente ancoradas no nacionalismo, isto é un puto perigo, empezan a desenvolver e normalizar o odio ás mulleres que falamos, que non nos queremos someter, que reivindicamos a nosa realidade. Isto tamén pasou e está pasando. Simone Weil fala de como as persoas poden converter outras persoas en obxectos e o deshumanizalas, o odio parece mesmo lóxico e normal. Cando as mulleres que falamos e reivindicamos a nosa realidade se nos comeza a chamar terfas, poñémoslle un A para que se saiba que son mulleres. Aquí non hai xénero neutro. As terfas son mulleres. E entra con toda a normalidade, podemos cuspir odio contra as mulleres que non se someten, contra as mulleres que reivindican o suxeito político do seu movimento. E aí aparece cando eu digo, eu non quero nin chamarme feminista, porque o propio movimento fanse con el, non? Colonizan ese movimento. É o movimento das mulleres que acollen todo isto que nos veñen dicindo, e non daquelas que queren ser soberanas, por iso colonizan, soberanas no seu movimento. É dicir, quen somos
E que imos facer? E logo estaría René Girard, pero isto non o coñezo eu moito, que fala do chivo expiatorio. A necesidade do chivo expiatorio. Que sirve para linchamentos públicos. Eu recibín un linchamento digital e outro que non foi linchamento público, analóxico, no Pazo da Cultura de Carballo, non chegou a ser linchamento. Porque o patio de butacas non se erguiu en ovación. E que isto, pois, gardádeo tamén. Así, despois, desapareceron fotos e vídeos, fotos onde, por exemplo, se rachou un libro de Rosalía, rachouse, nun contexto de normalización lingüística, no Pazo da Cultura, en Carballo. Rachouse no escenario. E todas estas cousas despois desapareceron da rede. En parte, ou seguramente, eso que pretendía ser un linchamento público non funcionou. E todo o que me pasou a min, especialmente ese capítulo que acontece nun concello de referencia polo seu goberno de esquerdas, da esquerda nacionalista, onde se expón a unha muller públicamente nun espazo público de xestión municipal. Téntase facer ese linchamento público que non funciona, repito, porque o patio de butacas non se ergue a aplaudir un discurso que se pode analizar e ten a estructura de calquera discurso ideolóxico. Iso fala da sociedade. Cando esas institucións calan ante algo así, ese silencio é cómplice de toda esa misoxinia da que agora nos queixamos. Ai, a xente nova é tal.